Caldas de Reis terá unha nova instalación para a súa escola de música. A presidenta da Deputación de Pontevedra asinou este xoves un convenio co alcalde da vila no que a administración provincial e a local se comprometen para sacar adiante unha nova construcción que albergue, ademais da escola de música, unha escola taller e outros usos municipais. Esta infraestructura que hoxe vimos a presentar, este edificio multiusos, ten virtualidades importantes. Por un lado, é un salto de calidade importante na calidade dos servicios. Tiñamos unha serie de servicios desperdigados que nos vai permitir centralizalos en esta zona, unha centralidade que buscamos desde sempre. Carmela Silva sinalou a importancia deste tipo de proxectos ao abeiro do plan de reequilibrio co que se intenta salvar as carencias daqueles concellos de menos de 20.000 habitantes. Se chama plan de reequilibrio porque con anterioridade a nosa chegada ao goberno pois as cousas non se facían de forma equitativa, sino que se facían e se financiaban equipamentos e dotacións dependendo das filias políticas. E agora isto cambiou radicalmente, non? E se pretendía que aqueles concellos que durante moito tempo tuveron escasos investimentos por parte da Deputación de Pontevedra, pois poideran ter os investimentos que permitan, pois o que decía antes, non? Que as veciñas e veciños de cada un dos concellos, en particular de Caldas, pois poidan ter os mesmos dereitos que calquera outra veciña ou calquer outro. A nova instalación caldense ten un orzamento de preto do 1 millón de euros, do que a Deputación de Pontevedra aportará uns 790.000 euros e o Concello preto dos 200.000.